A falla de información e o descoñecemento sobre o TDAH levou a AMPA Torre de Goiáns a organizar unha charla sobre esta condición, con gran incidencia entre a poboación infanto-xuvenil. Dun tempo a esta parte démonos conta de que hai estas condicións das necesidades especiais a xente valoradas como se fosen enfermedades. E dado a esta falta de información decidimos facer unhas charlas informativas para que a xente coñeza máis en que consisten este tipo de condicións e como podemos axudar a todas estas crianzas a levar unha vida o máis normal posible. Dúas psicólogas da Fundación Ingada impartirán a conferencia que ten por obxectivo dar a coñecer as necesidades especiais e as peculiaridades que implica o TDAH. Contamos que hai inestimable axuda de dúas psicólogas da Fundación Ingada, que son as que asesoran e axudan ás familias e ás persoas que teñen esta condición. Xa no pasado mes de outubro a AMPA organizou unha charla sobre TEA que atraeu a numeroso público. A primeira charla teño que felicitalas porque eu estuve ali un ratiño que me permitía a agenda e foi todo un éxito, moita xente, a verdad que foi moi ben acollida e por eso ahora cambian de espacio, vamos á Casa da Cultura porque é un local moito máis amplio para que poda vir todos os veciños, non solamente de Boiro, sino da contorna, porque este problema non solamente exclusivo de esta necesidade, non é solamente do Concello de Boiro, sino de calquera ámbito. A conferencia que dará comezo ás 8 da tarde terá unha duración aproximada de 2 horas.